¿Cómo administrar glucagón a un neno do programa Alerta Escolar? Recupere a medicación da neveira onde debe estar conservada. Identifique no envase a data de caducidade. Abra o envase e localice os dous componentes, a medicación en pó e a xiringa coa auga para disolvela. Retire o tapón protector do envase da medicación e a tapa da xiringa. Introduza a agulla polo tapón, meta a auga no envase, removéndoa ao mesmo tempo ata obter unha mestura homoxénea. Unha vez obtida, cargue todo o líquido na xiringa. Expoña a coxa do neno e inxecta a medicación en sentido vertical, ata baleirar todo o contido.